¿Estáis ¿Tú? en la Blue? ¿Estás en la Blue, Sí, Alejandro? Yo no, ¿eh? Se le Oye, corta. vete sí, a otro estoy en la lado, Blue y la Alejandro. conexión me baja. Que no tengas buena Compadre, señal, por favor. Sí, ¿sabes? espera. Intenta Voy irte a a otro salir más sitio. fuera. Voy a salir más fuera Sí, a las. Ujú. oye, Ray, pues nada, toma nota de mi teléfono. Mira, 669, 669, como el mío al principio. si los
Boas tardes, noites a todos. Benvida, Ana Peleteiro. Se eu estou nerviosa, non me quero imaginar como estás ti. Benvida, familia de Ana Peleteiro tamén, conselleira do Mar, exalcaldes, presidente da Federación Galega de Atletismo e, sobre todo, veciños e veciñas de Ribeira que estades hoxe aquí celebrando un día histórico, porque ela foi a que ganou, pero creo que todos nos sentimos hoxe gañadores tamén. Vamos a comezar pois este emotivo acto pasando aquí ás miñas costas nesta pantalla un vídeo do que foi pois ata o día de hoxe pois a carreira deportiva de Ana, así que para empezar agardo que disfrutedes do vídeo. A Mariola, pero no sé si. Peleteiro, que va a intentar su tercer salto. 13.64 en el primero, ya era récord de España Junior, aunque ya repetimos sería mejor marca española Junior de todos los tiempos porque ella es juvenil. En el segundo lo mejora, 13.96, primera, mejor marca mundial del año, mejor marca Junior y juvenil del año. O sea, tremendo, a punto de los 14 metros que pueden caer en cualquier momento porque está en estado de gracia. Ahí va el salto y podría ser los 14 metros. Podría ser los 14 metros para Ana, que está tocada por la varita de los dioses. Ana Peleteiro, un metro en contra, un metro en contra para Ana Peleteiro. Un metro en contra de viento, ajustando a tope. ¡Qué gran! ¡14-17! ¡Qué barbaridad! ¡Qué barbaridad! Ya lo hemos visto, una juvenil española saltando por encima de los 14 metros. 14-17 y aquí no hay comparación ni hándicap entre el senior y el, como pasa con algunos lanzamientos, que el peso es diferente o las vallas. No, esto es un triple, un saltadero, 3 saltos. Fue perfecta el talonaje de Ana. Mira ahí cuando ve los 14 metros. 14-17. Wow. Nos dice Santiago Moreno que además también las marcas de ella son récord nacional sub-23, evidentemente. Está batiendo todos los récords con edad juvenil. La grandísima saltadora gallega Ana Peleteiro, bronce histórico en el Mundial de Atletismo. En triple salto en los mundiales de pista cubierta que se están celebrando en Birmingham. Así que notición el que nos deja la gallega Ana Peleteiro, medalla de bronce. Galicia Calidade. Estoy súper contenta, satisfecha, orgullosa de mi trabajo y del trabajo de mi entrenador. Creo que nos merecíamos ya este pequeñito salto, este empujón que te lanza para estar entre las mejores del mundo. Fue una competición súper difícil al principio y la verdad es que fue un sorpresón esa marca. Gran estrela desta fin de semana, Ana Peleteiro logrou en Berlín un bronce histórico pro atletismo galego. Foi grazas a este triplo salto. Ana Peleteiro chegou ata os 14 metros e 44 centímetros e lograba así a terceira mellor marca do campeonato. Quedou a un só centímetro da prata. Sempre estivo en posicións de podio. E que con só 22 anos e tras ser tamén terceira no Mundial de Pista Cuberta en Birmingham, este ano da explosión dun atleta que puro talento. Ana Peleteiro medrou como persoa e como deportista na súa Ribeira natal, pero o seu salto cualitativo deu no da man do seu actual adestrador, o mítico Iván Pedroso. Con este bronce de Berlín, Ana Peleteiro redondea a mellor temporada dunha imparable carreira que xa alzou ata a elite do atletismo mundial. En marzo acadaba outro terceiro posto no Mundial en pista cuberta de Birmingham e hai apenas 2 semanas proclamábase de novo campeoa de España coa súa mellor marca persoal. Saltaba 14.55, cada vez máis preto da marca de España que aínda mantén Carlota Castrejana en 14.64. Unha recuperación sorprendente da man do seu novo adestrador, o campeón olímpico Iván Pedroso, quen logrou darlle un novo pulo ao seu rendemento e tamén ás súas aspiracións humanas e deportivas. Iniciaba nesta nova etapa a recuperación logo duns anos complicados tras proclamarse campeoa do mundo junior con apenas 16 anos. No recordo quedan xa os inicios nas pistas deportivas da súa Ribeira natal que a apreza como referente deportivo e humano para os seus veciños. Dende entón os éxitos van chegando ano a ano en cada proba. Bate marcas de España nas categorías cadete, juvenil e junior nos respectivos campeonatos nacionais dende 2010.
Ana Peleteiro segue ampliando horizontes na procura de obxectivos máis altos. Dada a progresión deste ano, o bronce acadado en Berlín sabe a pouco. Os seus 22 anos albisca un futuro prometedor en que está por dar aínda o salto definitivo que a leve ao máis alto do podio. Vamos a ver si mejor esos 14.56 y da Ana otro zarpazo a la clasificación. ¡Ahí va! ¡Ahí va! ¡Ahí va! Puede ser el salto récord de España. Récord de España. El salto de su vida. Récord. Puede ser el salto de su vida. Concursazo de Ana Peleteiro. Pero cuidado, vamos a ver, la mejor marca europea del año la tiene una de las rusas que no puede competir, con Eva, 14.81. Recordad por favor el récord de España de Carlota Castrejana, recordadlo. 14.63. ¿Cuánto? Récord de España para Ana Peleteiro. 14.73. Récord de España, 14.73. Líder europea del año, evidentemente sin contar esos 14.81 de la rusa Yekaterina Koneva. Y esto creo que ya es un oro semicantado, ¿eh? Ahí está, semicantado. Veíamos a Alberto Suárez. Emotiva homenaxe a Ana Peleteiro en Ribeira. A atleta vén de lograr unha histórica medalla de bronce no Campeonato do Mundo de Atletismo disputado en Birmingham. Acompañada dos pais, a triplista recibiu o cariño dos seus veciños nada máis chegar á praza do Concello de Ribeira, un lugar que se foi enchendo de público para escoitar as palabras da ribeirense nunha emotiva intervención na que combinou palabras de agradecemento polo apoio recibido cunha invitación a superarse a un mesmo para acadar os obxectivos da vida de cada quen. Ana Peleteiro comezou con agradecementos á súa primeira entrenadora, a que fixo que amara este deporte, afirmou. Tamén tivo palabras de agradecemento aos seus pais, o seu maior apoio, ao Concello na persoa do seu alcalde que se volca con ela en cada competición e os presentes no acto para os que tivo un consello de superación que ela mesma puso en práctica ao longo da súa carreira. A de Fondevila amosouse moi emocionada co cariño dos seus veciños e veciñas. Primeiro quero agradecerlle en especial a unha persona que hoxe non pode estar aquí, que María José Patiño, que foi a miña primeira entrenadora aquí en Ribeira. Foi a persona que me enseñou este deporte e que fixo que me enamorase deles o primeiro día. Quero agradecer a ela, ainda que hoxe non este aquí, sei que vai estar escoitando as miñas palabras porque seguro que alguén lles está grabando. Despois, quero agradecer aos meus pais que están aquí, escondidos porque son bastante vergonzosos, a diferencia de por acompañarme sempre, por estar sempre comigo nos peores momentos, porque, como ben dixo o alcalde, este recorrido foi moi difícil, pasei por altos e baixos e, bueno, gracias a eles, pois conseguín superalos. Gracias. Peleteiro tivo a oportunidade de firmar no libro de honra do Concello e de recibir as palabras de felicitación tanto da secretaria xeral para o deporte Marta Míguez e do presidente da Federación Galega de Atletismo Isidoro Hornillos como do alcalde Manuel Ruiz, quen recordou unha anécdota na que a primeira adestradora que tivo e tamén gran atleta ribeirense María José Martínez Patiño albiscaba a prometedora carreira que lle esperaba a atleta. Marta Míguez destacou a súa admiración sobre Ana como atleta e como muller. Ela tiña unha ilusión. Igual non tiña raíces, pero xa estaba buscando a auga e foise a Lisboa e foise tamén a un gran grupo de entrenamiento e atisbaba un pouco de lexos e salud, pero tampouco chegou e aí pois tamén o destino lle tiña deparado algo, estar con máis grandes, entrenar cos máis grandes e entrenar con máis grande da historia, Iván Pedroso, o único home do mundo que inda con vento a favor, mirade que gran ventaxa, pois saltou máis de 9 metros, foi realmente o gran saltador que hubo na historia e o gran referente. E aí empezaron a traballar con humildade, desde abaixo, vendo que a única forma de que o talento vaya adiante é con traballo, porque de verdad que os que teñen talento teñen unha vida máis difícil. O que solo é traballo, ese vai sair para a súa casa sempre satisfeito porque dou todo de sí. Y ahí está, pantalón corto, sudadera de la selección, Ana Peleteiro. Una vez ahí la emoción de Ana Peleteiro que está que no se lo cree, toda una vida dedicada al atletismo, María, para esto.
Pois ben, como hoxe estamos todos os que somos, pero non somos todos os que estamos, pois hai xente especial para Ana que non quería perderse este momento, e por iso vamos a facer agora unha primeira conexión en directo. Rai Zapata, está por aí? Hola, buenas. ¿Así? Así te escuchamos. Hola, Ana. Nada, tía, espero que estés pasándolo súper bien. Me alegro muchísimo, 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 igual que Olimpia, que se alegra muchísimo de todos tus éxitos. De verdad deseamos que coseches más éxito a día de hoy, que disfrutes de las vacaciones porque lo hemos ganado bastante y que pronto nos vemos ahí en Ribeira. Entonces, nada, simplemente ha sido muy, muy, muy grande, que disfrutes de ello y que gente que hace comentarios absurdos nos dan igual, simplemente hacemos lo que queremos, como hemos trabajado muchísimo, muchísimo, y nada, desde aquí te enviamos saludos Olimpia y yo, ¿vale? Un besito, mi amor. ¡Ay, está enfadada! E como vedes que a conexión a internet vai regular, algunha que xa sabía que non iba a poder conectarse por atoparse pois en sitios un pouco alonxados da zona urbana, pois xa te quixeron mandar tamén un saúdo, non? Vamos aquí a escoitar a unha histórica do atletismo. Bienvenida a ese selecto grupo de mujeres que hemos conseguido en atletismo una medalla olímpica. Hola Ana, ¿qué tal? Desde tu tierra, desde Galicia, quiero felicitarte y mandarte un beso muy gordo y darte la bienvenida a ese selecto grupo de mujeres que hemos conseguido en atletismo una medalla olímpica. María y yo estamos muy orgullosas de ti y vibramos muchísimo viéndote saltar. Un beso. ¡Mua! Pois gracias tamén a Ruth Vieitia por non querer faltar neste día tan especial. E agora queremos que suba e ofrezca unhas palabras ao pobo de Ribeira e Ana o presidente da Federación de Atletismo Isidoro Hornillos. Querida Ana, alcalde,
conselleira, autoridades, veciños e veciñas de Ribeira, moi boas noites. Os envío un cordial saúdo en nome da propia Federación Galega de Atletismo e, por suposto, querido Manolo, moitísimas gracias unha vez máis por invitarme a participar neste fantástico ambiente, momento histórico para Ribeira, momento histórico para tamén o atletismo galego e, como non, para todo o deporte galego. Ana, en nome de todas as moitas persoas que formamos a Federación Galega de Atletismo, integradas polos auténticos protagonistas, os atletas, tamén os clubes, os adestradores, os xuíces, organizadores, parabéns, enhoraboa. Estamos moi orgullosos de ti, o levamos no corazón e, por suposto, queremos darte, en nome de toda a familia atlética de Galicia, un forte abrazo. Se fixéramos un paralelismo entre a disciplina que practica Ana Peleteiro, todos vostedes saben que son 3 saltos, evidentemente hai unha carreira de aproximación, poderíamos asociar cada un dos diferentes saltos de Ana Peleteiro a súa trayectoria deportiva. De tal maneira que o primer gran salto de Ana podemos asocialo e remontarnos ao ano 2011. Lembraste, Ana, que estábamos ali en Lille no Campeonato do Mundo da categoría juvenil. Eu tiven a ocasión de ser xefe do equipo español e ali Ana xa amosou a súa grande capacidade competitiva, gañou unha medalla. O ano seguinte, vimos aquí as imágenes, 14 metros, 17 centímetros, sendo todavía juvenil, campeona do mundo e, por suposto, récord de España, enorme ese récord que todavía se mantén. E despois, o ano seguinte, xa no ano 2013, no Campeonato de Europa, tamén da categoría sub-20, Ana Peleteiro tamén sube ao podio. E despois deste primer salto importante, veu un momento, como diría na metodoloxía griega, da Olimpiada de 4 anos, donde Ana tivo que buscar o seu camiño. E aquí, por suposto, temos que rescatar unha frase que di que o éxito na vida non se mide solo polo que logras, sino pola capacidade de superar atrancos. E Ana foi quen de superar ese momento complicado, difícil na súa vida deportiva e foi quen de iniciar o segundo salto. E en este proceso temos que dar os parabéns e quero agora que todo Ribeira, todos os veciños e veciñas den un forte abrazo a Mari Carmen e José Manuel, os pais de Ana Peleteiro. Ana afrontou posteriormente, xa co camiño reconducido, o seu segundo gran salto. E aquí tivo un momento de maior esplendor. Xa no ano 2017 xa estaba reconducida con este fantástico adestrador que vimos nas imágenes máis tarde, o seu adestrador. No ano 2018, Ana, en Birmingham, xa conseguiu a medalla no Campeonato do Mundo de pista cuberta. Despois en Glasgow fixo récord de España o mítico de Carlota Castrejana con 14,73 e se proclamou tamén campeona de Europa e recentemente esa gran medalla, a medalla que é histórica no atletismo de Galicia, primeira muller que consigue unha medalla no atletismo. Durante estes anos, dende o ano 1948, que tivemos o primer representante galego nos Xogos Olímpicos, Manuel Molezún, nos 110 metros valados, estivemos 31 atletas nos Xogos Olímpicos, dos cales había 9 mulleres, naide fomos quen de pasar a final, e este ano dous grandes estrellas do atletismo, Adrián Ben, quinto na final de 800 metros, e a gran Ana Peleteiro conseguindo esta histórica medalla para o deporte galego, que evidentemente nos dá a todos unha enorme satisfacción. 14 metros 87 centímetros. Tivo que batir 2 veces o récord de España para colgarse esa merecida medalla, insisto, nos Xogos Olímpicos. Máis tarde, evidentemente, cando Ana xa conseguiu isto,
Quero lle decir tamén a ela, hoxe en primicia, e a todos vostedes, que este ano a propia Federación Galega de Atletismo cumple o centenario. En 1928 iniciamos a andadura na cidade de Vigo e este ano, 2021, estamos evidentemente de centenario. E que mellor maneira de celebrar o centenario que conseguindo unha medalla olímpica dunha atleta daqui, de Ribeira, de Ana Peleteiro. Por elo, quero decirlles que a Federación Galega vaille conceder a Ana Peleteiro no acto do centenario, donde eu espero e desexo que Ana Peleteiro nos honre coa súa presencia, a máxima condecoración da Federación Galega, que é a medalla de ouro e brillantes a Ana Peleteiro. Ben, falamos de 2 saltos, pero estamos todavía pendentes do terceiro salto. Evidentemente, os retos, os desafíos son moi claros. Os 15 metros, os tes a Ana, os tes a nas pernas, os 15 metros, primeira muller que vai pasar dos 15 metros de Ribeira, Ana Peleteiro, seguro, dentro de pouco tempo. E, por suposto, no ano 2022, ese Mundial de Oregón, no ano 2023, ese Mundial de Budapest, e, sobre todo, dentro de 3 anos, esos Xogos Olímpicos de París, en donde estamos absolutamente convencidos que Ana nos vai a seguir dando moitísimas alegrías, moitísimas satisfaccións. Pero referirme aos 3 saltos, evidentemente, estos 3 saltos son precedidos sempre por unha carreira. E esta carreira foi iniciada aquí, no Concello de Ribeira, liderada polo alcalde, que creou as escolas deportivas municipales. Se queremos élite, temos evidentemente que coidar a base. É unha relación moi clara e por elo tamén quero poñer en valor, por suposto, a figura do alcalde, ao igual que persoas como María José Martínez Patiño, que evidentemente foi a súa primeira adestradora, máis tarde Carlos Adán e finalmente Abelardo Moure, que son as persoas que inicialmente axudaron a Ana Peleteiro. Querida Ana, ser medallista olímpica convírtete nun referente para toda a xuventude, que ven en ti un modelo de comportamento, non solamente deportivo, e coa túa figura, coa túa actitude, podes conseguir moitísimas cousas, entre elas que a xuventude faga deporte. Evidentemente, non todos van ter o teu talento, porque para ser medallista olímpica, que quede moi claro, aparte de traballar moitísimo, de ter unha excelente planificación, hai que ter moitísimo talento e a meirande parte dos mortales non o temos. Ela sí o ten e ademais está acompañado evidentemente por un gran traballo. Estou seguro, Ana, que vas a liderar este movimento, esta responsabilidade, con humildade e con cercanía, e espero que sempre recordes os teus orígenes que evidentemente che van sempre a honrar e acompañar no teu percorrido. Xa quero rematar, queridos veciños e veciñas de Ribeira. Concepción Arenal decía que o mellor homenaxe a quen pode facerse, a alguén que evidentemente é unha persoa boa, o mellor tributo é seguila polo seu comportamento. Eso é o mellor que podemos facer. Evidentemente non vamos a seguir a Ana Peleteiro facendo triplo salto, porque seguramente que a meirande parte nos podemos lesionar, pero como decía Víctor Hugo, solo viven aqueles que loitan, e evidentemente temos que buscar e ter o exemplo diario de Ana Peleteiro, que se esforza día a día para poder mellorar. Nada máis, moitísimas gracias, veciños, veciñas, alcalde, Ana, un forte abrazo. Gracias. Hai 2 deportistas ribeirenses que tampouco se querían perder o día de hoxe. A primeira non vai a poder estar en directo, que é a nosa primeira olímpica de Ribeira, que foi a nadadora María Vilas.
medalla de Ribeira xa fai uns cuantos anos con ese nome da piscina municipal, pero que si vai a poder acompañarnos en directo, que creo que xa se veu antes por aquí, é o que está xa camiño casi de Tokio, noso para taekwondista Alex Vidal. Hola, boas noites, veciños. Máis importante, boas noites, Ana. Nada, eu desde aquí desde Blume queria dar máis sincera noraboa por ese éxito que ha dado en Tokio. Nosotros unha vez máis que con loita, con tesón, os soños podanse cumplir. Ti saliste das adversidades, tuvaste lesións, sabías que ese día tiñas que batir a túa propia marca nun aniquiño bastante grande, e así o fixaste, e eso faiche todavía máis grande. Eu deseaxe que agora disfrutes ca familia, cos amigos, que pronto nos volverás a traer outra alegría para Ribeira, eso estou máis que seguro, e que disfrutes ca cidade, que as olímpicas, que a primeira que ten a medalla olímpica, e nada, desearche o que che dixen, que teñas un gran día hoxe, os que veñen por diante, que disfrutes da familia, que é o máis importante, dos amigos, e nada, espero que pronto nos vexamos por Ribeira, e que un saúdo para todos e o máis importante para ti. Un saúdo. Pido a presencia agora da conselleira do Mar, Rosa Quintana. Moi boas noites. Alcalde, autoridades, querida Ana, veciñas e veciños de Ribeira, hoxe creo que os que temos que felicitar de verdade son os pais de Ana por ter a filla que teñen e por axudarlle a ela a chegar a donde chegou. Así é que moitísimas gracias por cedérnosla unha vez máis. Bueno, a verdade, Ana, a mí me dixeron que tiña que ver aquí para compartir contigo, para falar de ti. Creo que non son a persona máis oportuna para falar de ti, porque xa todos os que me precederon na palabra, tanto en directo como a través dos medios, dixeron moitísimo do que eres ti. Eu simplemente podo dicirche unha cousa. Ver este pueblo, como se volca contigo, é síntoma de todo o que tú xa lles deches nalgún momento. Eres campeona dentro das pistas, por suposto, pero que é máis importante para unha persona é que eres campeona fora das pistas. Eres un exemplo para todos nós, eres un exemplo para a nosa xuventude e por eso toda Galicia nestes momentos ten o corazón enchido porque a través de ti, a través da túa trayectoria, lle tes demostrado a toda a xuventude que con esforzo, con traballo, se pode conseguir todo o sono que un queira acadar. Así é que, Ana, moitísimas gracias polo teu esforzo, polo teu compromiso. Sei que todos queremos estar contigo, que aínda non tuveches tempo para dedicarlle a teus pais, pero tamén sei que con esa muller comprometida como eres tú ca sociedade, solamente tes palabras de agradecementos para todos, como todos temos o corazón enchido dándoche as gracias a ti. Si me permites unha cousa, para definir Ana Peleteiro, cando a mí me preguntan, digo, é unha muller brava, porque muller brava é como me gusta decir a min as mulleres do mar, e ti eres unha muller do mar. E iso foi o que nos levou, aquí permitídeme que venda a miña pateliña, a pensar en ti como a nosa embaixadora de Vai de Peixe. Disfrutamos contigo, nos enseñaches a consumir pescado e foches tamén un exemplo para a nosa xuventude. Así é que, Ana, moitísimas gracias por o teu compromiso, pero, sobre todo, moitísimas gracias por enseñarnos a todos esa forma de ser tan magnífica que tes ti. Moitas gracias, de corazón cho digo. A última conexión en directo da noite é de alguén moi especial que hoxe sí que non se quería, Ana, perder este momento. Así que adiante, María José Martínez Patiño. Hola, buenas noches, Ribeira. Bueno, Ana, 1 millón largo de felicidades.
la que has liado cuando me llamaste hace un montón de años, y aquella niña que veíamos correr, que se soltaba de la mano de su padre atravesando un campo de fútbol. Mira las alegrías que desde hace unos años. Una deportista, una atleta, unos Juegos Olímpicos, ¿no? Y ya he dicho, de participar nada, yo todo a lo grande, y finalista tampoco me vale, yo quiero ser medalla, y efectivamente, hoy nos reúne aquí para que... Yo tengo también que agradecerte muchas cosas. Tengo que agradecerte en primer lugar, y debatimos algunas cosas, y quiero que sepas que tanto yo como los que estáis ahora ahí disfrutando de Ana Peleteiro en vivo, cada intento estamos todos empujando, todos estamos haciendo triple, todos queremos arañar un centímetro, y el apoyo de toda Ribeira, de toda Galicia, de todo un país que estará empujando mucho contigo. Cuando hemos hablado de que ahora hay que disfrutar, como bien decía nuestro amigo Ray Zapata, en la siguiente competición, en lo que hay que entrenar, de aquí a París todo el mundo ya está hablando de lo que puedes hacer muy duro. Llevas un gen, no el de un atleta de alto nivel, eso ya lo hemos visto ya todos, ¿no? Llevas el gen de la competitividad. Y yo, que no me quiero extender mucho, porque quiero de alguna manera también dejar paso a otra gente, tengo que agradecer a tus padres. Gracias por hacerme caso. Gracias cuando has dicho que tenía mucho talento, Ana, por hacerme caso y continuar como entrenador, como otro entrenador, hasta estar donde está ahora. Me alegra mucho. También a ti he podido ver más allá de un campo de fútbol, ver que se podía hacer algo como el atletismo. Hoy el relevo lo tiene ya otra gente. Pero trabajar duro en todos los ámbitos de la vida, y esto nos está demostrando Ana cada día con sus resultados y con sus logros. Decirte que mucho ánimo, que disfrutes cada momento, estar apoyándote. Gracias por estar ahí, y gracias a ti seguramente habrá muchos Ana Peleteiro que quieran poco a poco seguir tus pasos, seguir tu estela. Yo estoy convencida que este concello va a seguir apoyando este y otros deportes para engrandecer todavía más una gran Ribeira. Muchas gracias y buenas noches. Y ahora, tanto Nelson Évora como Iván Pedroso pues también quisieron dejar un trocito de su corazón para ti, Ana. Desde el primer día que te conocí, eres una persona muy, muy orgullosa de tus raíces, y siempre defiendes a Ribeira y Galicia como el mejor pedazo de tierra en el mundo. Entonces yo sé cuánto te hace ilusión que tu gente te reconozca como alguien que ha conquistado algo. Tú lo vas a hacer mucho más, tienes mucho para hacer, y enhorabuena, disfruta y sabes que puedes siempre contar conmigo. Hola Ana, te mando este video solo para decirte lo feliz que me siento, lo feliz que me has hecho ahí en esos Juegos Olímpicos con esa medalla de bronce. Estoy muy orgulloso de ti, del trabajo que has hecho, del sacrificio que has hecho. Es que para mí ya lo viste ahí, me has sacado las lágrimas, y creo que sabes que es algo muy difícil para mí. Y bueno, solo quiero que disfrutes estas vacaciones ahí en tu pueblo, en Ribeira.
se merecen esta medalla que le has dado y nada, mi niña también te quiere felicitar. Venga, Orianda. Hola Ana, muchas felicidades por las medallas. Chao, que disfrutes. A la vuelta. Adiós. De nuevo, a machacarte. Adiós. Pois xa para ir rematando, intervendrá agora o señor alcalde e, por último, para pechar o acto, a nosa protagonista de hoxe, Ana Peleteiro. Boas noites a todos, a todas, Ana, conselleira, alcalde Torres Colomera, autoridades, compañeiros de corporación, familia de Ana, pero sobre todo aos veciños e veciñas de Ribeira que quixestedes estar hoxe con unha das nosas. Eu sabedes que non son dos que preparen moito as miñas intervencións. E hoxe realmente, pois, sinto. Teño tantos sentimientos, tantas cousas na cabeza que realmente non sei se teño as ideas ordenadas. O que si sei é que temos un pueblo dos que nos temos que sentir orgullosos. Podemos presumir de unha natureza moi difícil de encontrar en calcar lado do mundo. Parque natural, parque nacional, lugares emblemáticos. Pero o que verdadeiramente marca un pueblo é as súas xentes. E creo que Ribeira ten que empezar a sentirse orgulloso das súas xentes. Aquí temos empresarios que son, dentro de Galicia, do máis importante. Aquí temos xente que gana premios en literatura. Aquí temos pintores como Manuel Ayaso. Aquí temos deportistas que deixan o nombre de Ribeira unha e outra vez no máis alto de donde ali poden representar a Galicia ou a España. E hoxe estamos con unha das nosas, con Ana. De verdad, ela sabe que desde fai moito tempo eu son un amante do atletismo. Xa nos anos 70 e pico me gustaba ir aos campeonatos de España, aquel triangular que con Finlandia había en Santiago, que xa estaba o mítico Jordi Llopart entre eles, e sei o difícil que é chegar. E sei os sacrificios que traen poder chegar. E por iso é importantísimo ter unha base. E esa base é o lugar donde vives. O ver que tes unha familia que te apoia, que sabe estar sobre todo nos momentos malos, porque hai momentos malísimos e Ana tuvo momentos moi malos. E por iso temos que ser conscientes da importancia que tiñamos tamén nós na carreira de Ana, como antes tuvémola en outros deportistas de Ribeira que son exemplo. E non quero deixar atrás xente que foi a primeira que dou o paso para ser olímpica, como María Vilas, a primeira medalla tamén da historia de Galicia nun europeo en natación. Ou xente como María José Martínez Patiño, a súa primeira entrenadora. Mirar, eu lle fixen a Pati, a María José, unha promesa que non vou a cumplir, ou polo menos na vou a cumplir a medias. Díxome, por favor, Manolo, non fales de min. Pero eu creo que temos que reivindicar o papel dunha muller que pudo ir ás Olimpiadas e non foi por donarlle unha médula ao seu irmán. Que pudo ir ás Olimpiadas de Seúl e foi injustamente tratada e supo sobreponerse, defender a muller e hoxe en día ser un referente precisamente dentro do olimpismo internacional. E non foi a Olimpiada de Barcelona por unha sola décima. Pois ben, esa foi a muller que empezou cas escolas deportivas e que tuvo a campeonas no seu momento como Virginia Villar, cantidad de veces campeona de España. E xusto cando ela o iba a deixar, tiña a Ana. E doulle polo menos vos consellos para que pudera seguir o que é a súa trayectoria deportiva. Ou xente como Alex Vidal. Pois ben, Ribeira ten olímpicos,
E recórdome cando entregábamos os trofeos aos mellores deportistas e eu falaba de que íbamos a ter olímpicos, era un pouco aquel sono ou a xente se reía. Pois ben, temos olímpicos, e ainda por encima, olímpicos que non se conforman, como decía Pati, en chegar a unha final, senón que son capaces de sacar o mellor de sí cada vez que teñen que dar 3 saltos representando a Ribeira, porque Ana sabe dos meus whatsapps. E meu WhatsApp sempre lle di, Ana, en cada salto, en cada impulso, tes a Ribeira detrás de ti. E a min non me cabe ningunha dúda que ese 0,5% de vento favorable foi o que soplamos os de Ribeira para que dera o salto que tiña que dar. E sempre vai a ser así, Ana. Mira, e che vou a contar un secreto. Non pensaba en como felicitarte por si conseguía o éxito, porque eso nos sale a todo. A alegría se nos ve na cara. Cando fun a felicitar a túa nai, ao final non sei quen choraba máis dos dous, porque parecía que había saltado eu, e decía, pero se eu non saltei, pero tal alegría sentía por ti, pola túa familia, polo meu pueblo, que me saltaban as lágrimas. E creo, sinceramente, que iso é o que sentimos moitos ribeirenses. Pero decía que che iba a contar un secreto. Sabes no que pensaba? En decir, se Ana leva un chasco, se Ana non é capaz de conseguir unha medalla, que lle temos que decir a Ana? Porque iso é donde Ana quer que estemos todos nós. O día que volvan as lesións, o día que volva o seguinte campeonato, porque hai moito sufrimiento, e igual que non pude ir aos Xogos Olímpicos de Río, mañán pode ter algo, e aí é onde temos que estar nós sempre orgullosos dunha muller que cada vez que tuvo un campeonato internacional dou o mellor de sí. En Barcelona, de 13,60 que saltabas máis ou menos 14,17. Pero despois pasou en Birmingham, en Glasgow, en Berlín, o récord de España, e chega a unha competición do máis alto nivel, despois de quedar sexta en Doha no Campeonato do Mundo, e tiña que batir o récord de España. E vémola saltar, víamos aquela cara, aquela enerxía, salta e bate o récord de España. E cando pensamos que podía ter unha medalla, porque ela sabía que as medallas estaban en ese entorno dos 14,90. Cando pensábamos que podía ter unha medalla, ven a jamaicana e pasa por encima dese récord de España. E tiña que volver a batir un récord de España. E que fixo Ana? Bateu o récord de España. E creo que iso di o carácter que ten a nosa deportista. Por eso, de verdad, eu é o que pido para o meu pueblo, que teñamos ese sentimiento de pueblo, que teñamos ese sentimiento, que seamos capaces de estar detrás de unha muller como Ana, nos bons e nos malos momentos, empuxando como se todos fóramos un, porque a min Ana me gustan as pistas, pero me gusta unha muller comprometida co seu tempo. E ese creo que Ana é a mellor imagen que pode ter un pueblo como Ribeira, multicultural, multirracial, tolerante, donde aquí vivimos todos, cabemos todos e todos somos iguales e todos somos ribeirenses e veñen a ganar a vida moita xente que hai por aí e empuxan a Ribeira, a economía de Ribeira, e Ana é unha muller valiente que sabe dicir moitas cousas que moita xente non quere escoitar. Pois a mí si me gustan, Ana, porque ti vives en estes tempos e sabes defender o que hai que defender. E sobre todo, eu lle agradezco que si algo sabe defender é Ribeira, sentirse orgullosa de ser ribeirense, decirlo ali a donde vai. Todo o mundo sabe que é de Ribeira. Bueno, algún comentarista de televisión cree que é de Brión. Pois que tamén disfruten os de Brión, pero Ana é de Ribeira, e a Ana a queremos os de Ribeira. Así que, noraboa. Sabes que todos os grupos políticos tamén decidiron darche a maior honra que pode ter unha ribeirense. Filla predilecta,
hasta ahora había fillos predilectos, pois por fin temos unha filla predileta e nos gusta, ademais, que seas ti. E o que lle pedín a Ana é a ver se podemos facer unha réplica de esa medalla para que quede ao lado de esas medallas que temos no Museo das Heroínas de Sálvora, porque ela foi heroína de Galicia, de España, e por eso yo agradecemos e só me sale unha palabra ou máis de unha. Ana, te queremos. Gracias. Bueno, sinceramente non sei nin por onde empezar porque xa solo ver esta plaza así de chea por min pareceme surrealista, pero bueno, a última vez que vin esta plaza así creo que foi no concerto de Coti ali por 2006 ou incluso fai máis anos, o sea, nunca pensei que chegaría a estar así por min e sobre todo polo que eu fago, non? Que o meu traballo é o atletismo. Soño desde que son pequena con ganar unha medalla olímpica, sempre fui unha chavala moi fantasma, polo tanto, sempre o decía, pero era moi consciente de que era bastante imposible. Puxeme unha meta fai 5 anos, cando, pois como decían antes, tuve uns anos malísimos e decidín apostar por isto. Non as tiña todas conmigo, a verdade é que tiña moitas menos conmigo do que moitísimas outras persoas que suelen apostar por algo, pero tiña algo que é o máis importante e que sempre me refiero a eles desta forma, que é a miña familia, que era o meu colchón. Sabía que, pois, podía me arriesgar, podía salir ben, podía salir mal, pero sempre iba a ter unha familia aí ao meu lado que me iba a levantar, fose para que fose como fose ou fose cando fose. Pero, ademais de eso, tamén considero que foi unha rapaza que tuvo moita sorte, pois, por donde caín, nunca mellor dito, tuve unha sorte de chegar aquí a Ribeira. Desde o primeiro día tuve un apoio brutal, coincidín con persoas que confiaban en min, que viron en min algo diferente, e a pesar de que moita xente di que é talento, eu quero dicir algo para todas esos rapaces que ao mellor lles levan dicindo desde que son pequenos: tes moito talento, tes moito talento. O talento ven e o talento vaise. A min, de feito, escapouseme das mans o meu talento. E cando quería recurrir a él, pois xa non sabía nin onde estaba. Se hoxe estou onde estou é porque traballei moitísimo, esforceime moitísimo. Teño que estar lonxe dos meus, de todos vós que hoxe estades aquí, escoitándome e animándome, dándome todo o vosso cariño. Tócame estar en Guadalajara agora, pero sei que sempre vou volver. De feito, sempre que teño que escapar para algún lado, escápome para aquí, a pesar de que ao mellor non é o mellor momento porque necesitaba descansar e o último que estou facendo é descansar, pero gústame estar aquí, gústame sentirvos, e si todo isto foi posible porque é como unha torre, necesitas desde a primeira á última peza para conseguir chegar hasta o máis alto. E iso é o que sempre digo, non só depende de min, sino da sorte que teñas na túa vida. E se eu teño que dicir que son afortunada, non o digo por ter ese talento e ter esas medallas, sino por ter a sorte que tuven de encontrarme con todas e cada unha das persoas que chegaron á miña vida. Entre todos eles, pois, todos os ribeirenses, por suposto. Non me vou alargar moito porque entendo que todos os quedes ir para casa, pero quero darlles gracias ao alcalde por confiar sempre no atletismo, por chamarme nos peores momentos, por mandarme o mensaje sempre antes da competición e despois, sala ben ou sala mal. Eso
demostra todo o cariño que recibo de todos vós, sobre todo gracias por apostar polo atletismo, creer nun proxecto e facer o que vai a ser o módulo de atletismo cuberto que vamos a ter aquí en Ribeira, gracias a que Manolo confiou neste deporte en min. Estou segura de que nunca te vas a arrepentir de isto, porque gracias a iso posiblemente eu podo volver a entrenar en casa, e iso para min é a maior das alegrías e do mellor dos regalos que me podedes dar, ademais deste recibimento. E quero que lle dedes un aplauso porque, a pesar de ser un moi bo alcalde, é unha moi boa persona e a hoxe en día costa encontralos, así que hai que darlle un aplauso moi forte. Estou farta de darlles gracias á miña familia, están hoxe todos aquí, para min é o mellor regalo que teño. Ademais de que, no meu caso, realmente foi un regalo, porque podían ser eles como podían ter sido outros. Son a muller, xa digo muller, esta me sinto maior, pero bueno, son a rapaza máis orgullosa da súa familia do mundo. E esta medalla, obviamente, se a teño que partir en dous ou en tres, para eles, para todos eles, un dos cachiños, obviamente, é deles, é que ni me pertenece todo deles. Así que un aplauso para a miña familia, que se estou aquí gracias a eles. Xa vou acabar dándovos as gracias a todos e cada unha das persoas que estades aquí, os que estades aquí porque podedes e os que ao mellor tenes que estar traballando e non tuvestes esa oportunidade de poder vir aquí. Nunca pensei que vería tanta xente acumulada nun mismo sitio por min, e menos despois de todo este ano que levamos pasando horrible, casi non nos podemos xuntar. O feito de estar aquí, arriesgarvos a poñervos un pouco en peligro por vir aquí a aplaudirme, a darme este recoñecemento, para min é todo un honor. Así que vou a sacar daqui porque a teño aquí guardada porque pesa un quintal e non a podo poñer no cuello. Esta medalla é de todos vós tamén, porque se isto está aquí é gracias a todos os ribeirenses. Así que nada, moitas gracias a todos. Espero que sexa a primeira de moitas. Ojalá, se non traio outras moitas, esta sempre será vosa, así que eu vou intentar. Vou loitar con todas as miñas forzas. Sei que podo saltar eses 15 metros. Vexo ahora aquí o foso de areia, dame ganas de volver a dos entrenamentos canto antes. Pero bueno, ojalá sexa a primeira de moitas. E unha vez máis, moitísimas gracias por estar aquí, porque non hai mellor regalo que teros hoxe a todos vos aquí. Un bico a todos. O maestro Manuel Ayaso, o noso pintor de referencia, pois quísolle tamén facer un pequeno regalo que eu lle fago entrega do mismo. Espero que o disfrutes. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, un dos ramos é, lógicamente, para Ana. Eu sei que a Carmen non lle gusta moito isto de en público, pero eu creo que se merece outro ramo e outro gran aplauso de todos nós. Carmen, por favor. Bueno, moitísimas gracias a todos, gracias a Ana, a súa familia, por ser sempre tan cariñosos con toda a xente de Ribeira. Eu creo que a todos nos gustaría hoxe poder darlle un achuchón a Ana,
pero, bueno, como ben sabedes, xa o que estamos facendo é extraordinario nos tempos que corren, ben o merecía, creo que o comportamento de todos pois ten sido exemplar, e do mesmo xeito pois vos pedimos que abandonedes a plaza de xeito ordenado polas 4 saídas que están pois habilitadas, e que, por favor, pois tratedes de facelo en orden e o máis rápido posible en canto termine o acto. Así que, por favor, sabedes que non é tempo de fotos, nin bicos, nin abrazos, pero o calor de todos creo que foi ben sentido hoxe, así que moitísimas gracias.